Pero, Ola, son Pedro de cuarto A e vou ler a historia da cerva branca dos Ancares. No impresionante castelo situado na parroquia de Vilarello, concello de Cervantes, en Lugo, no que vivían os protagonistas desta lenda. O castelo, tamén coñecido como Castelo da Ponte de Doiras, Ferreira ou da Ferreiría, foi construído no século XV, nun rochedo sobre o río Cancelada e a 700 metros de altitude, que o facía prácticamente inexpugnable. Nun tempo impreciso vivían neste castelo unha moza chamada Aldara, o seu irmán Egas e o pai de ambos, de nome Froiaz. Aldara e Aras, o fillo de outro cabaleiro dun castelo veciño, namoráronse e anunciaron casamento, mais un día a moza desapareceu e por máis que a buscaron familiares e criados, non deron con ela por ningures. Un tempo despois, abandonaron a busca. Uns anos máis adiante, un día de moita neve, Egas foi de caza e deu cunha rara e fermosa cerva branca. Armou o arco e dun só disparo matou o animal. Como era tan grande, non puido levala el só para a casa, así que lle decidiu cortarlle unha das patas dianteiras e gardala no fardelo para amosarlle ao pai como proba da súa fazaña. Cando chegou á casa e sacou do saqueto a pata da cerva, o que atopou foi unha man cun anel, que pai e fillo recoñeceron enseguida como o mesmo que levaba Aldara cando desaparecera. Pai e fillo correron na procura do corpo, agochado no monte, e cando o atoparon, como era de supoñer, xa non tiña a figura de cerva, senón a de Aldara, pero sen a man que lle cortara o irmán.